Ola amigos e amigas, benvidos a Radio Galega, benvidos ao... Hai unha copa ali que parece que vai atacarnos, Sí, está falando Pablo Sangiao dun espirituoso que poñen en la ULE, claro, que empezamos en público, a xente foi pedir, dixemos, empezamos... La gulete, la gulete, la gulete, la gulete. Nada, non se preocupen que non se rompen os tímpanos máis que unha vez na vida. Digo polos ointes que agora acaban de dicir que está pasando. Non digo que aquí neste local cuyo nombre non quero acordarme serven uns espirituosos que son así como cocktails. Son os cócteles do Dr. Moró. Efectivamente. Bueno. Hai un que ten un plátano que fai así como un golfiño e que un daiquiri de fresa que está A tomando... mí parece máis unha serpe, Bueno, ti sempre fuches moi teu. E tamén che digo, ti tamén fuches Me moi parece teu. un pouco un cóctel algo agresivo. Hai que habería que sacarlle unha foto. Creo que me deixei aí o móvil, pode ser. Hai que sacarlle unha foto. Non sei onde No, ese deixei. mío. Non, este é o teu. Bueno, ese é o teu, non? Igual é este, non? Igual é este. Hai que sacarlle unha foto, grazas. Non, esa non, esa é unha cinta VHS. Bueno, estamos con David Amor neste segundo programa da 8ª temporada. A xente marchou a Gulet. La gulete, la gulete, la gulete, la gulete. Que conste que marcharon, pero porque están na parte de arriba pedindo, creo que acabaron as mudanzas. A semana pasada descubrimos Era unha demolición. que había unha efectivamente, había unha demolición arriba, estaban facendo obras e quedaronlle preciosa. A parte de arriba da Gulet, tedes que velo, non digades a Gulet. Pero por que non? La gulete, la gulete, la gulete, la gulete. Vos credes, levamos un E así minuto unha hora. un minuto 54 de programa. Mira, traenlle ata... Pero que pasa? Tes como produción propia, Dani Lorenzo? O Cinemanicomio. El Cinemanicomio, claro, que el Cinemanicomio temos... Non, grazas. Son celíaco, non podo comer deso, que ten trigo. Non trallas. Digo que el Cinemanicomio, que Dani Lorenzo e Xoán Es están aquí... celíaco, puedes leer la mente. Sí. Qué profesión máis bonita. O caso é que están aquí, cortesía del Cinemanicomio, unha temporada máis, un home como Dani Lorenzo que hoxe, por primeira vez na 8ª temporada, estrea o seu Mundo Paquitov. Diso falaremos pouco a pouco porque queda... E tes un público insignia, además, famoso. Home, mira, temos que repetiron hoxe tamén. Bueno, moitos marcharon. Pero aí está Paco Merchan, está Marcos Puchinger, Puchinger. Mira, ven aquí un momentiño. Imos convidar a Marcos Puchinger que saia un momentiño aí o micrófono, sí. Sí, sae. Bravo! Non, aí, sube a... Aí está, por favor. Encántame que comeu un pouquiño da tapa antes de ir e dixo, con fame non quedo. Achégate ben o micro para que te escoitemos, Paco. Marcos, Marcos, perdón, xa sei onde coincidimos, en Mecdes, na tenda, que ti acordabaste, non mo queres decir. Mira, non queres saber nada de mí. Espero que non me recorde. Sí, vale, ahora. Marcos Puchinger é artista, é un artista realista, un artistado, o máis coñecido polo público xeral son os seus cadros a base de bolis Bic. E máis Vic ten unha variedade de 15 cores e el é quen de sacar todo o espectro cromático, é unha barbaridade, senón... Non, é quen de sacarlle toda a tinta a un único Vic, porque eso debe ser moi pouquísimas veces. O sea, normalmente estropeanse pola mitad, non houbo que nada acabara. Marcos, sabes que, bueno, aparte que poden visitar as túas redes, benvido, como estás... Achégate ben o micro que senón non te escoitamos. Gracias por invitarme. Así, nada. Estáseme ocorrendo. Eu son moito de atracos. David Amor xa o sabe, e o resto do equipo tamén. Pero... Eu estou como David Amor, así con bolsillos valeiros. Sube un poquinho aí agora te escoito. Valeiros, pero veña. Non, eu dicía que dentro de un mes e medio, non, 2 meses, creo que cadra a mediados de novembro, ou como que non cumpre 300 programas. Xa aproveito porque ese día sí que ímos facer unha festa boa, ímos encher isto de xente. Non como hoxe que quedan 5. Non, pero ese día sí que ímos facer unha promo boa, ímos sacar unha nota de prensa, ímos encher pois como estaba, como se enche habitualmente la Gulet. La Gulete, la Gulete, la Gulete, la Gulete. Para que oís máis veces este local. Entón eu estaba pensando que como o imos celebrar aquí, que é un local insigne para o nós, por que
non lle pides a Marcos, se pode ser Que venga a pintar. que viñeras a facernos un debuxo pequeno o día do programa 300? Pareceme un atraco Absoluto. No, pero es como, vamos a facer un crowdfunding Vale. para ver se Bueno, pode eu coa confianza que teño con Marcos, senón non lle pedía, pero tan siquiera pos bolis. unha cousa, claro, poñémonos O seguinte que vai a facer é pedirte entradas para a obra, sabes? No, que non que gastou moitos cartos. No, pero sí que tampouco non queremos que sexa unha obra completa, pero sí que se podes vir no tempo que dura o programa. Fasnos un bocetiño para o como que non co gallo dos 300 programas, estaríamos vai presidir todos os programas do como Encantado. que non. Entón, xa que ves, xa che dixen por cando te chamei, ti ven, se o pasas ben, xa falamos. Pero xa falamos antes. Xa falamos despois. Pero estamos pasando ben. Veo ya cara e dixo, mellor xa lle metes de marrón. Non vaya a ser o... Entón, contamos con Marcos dentro de 2 meses e algo para o programa 300 aquí neste local para se non chegamos? Sé que bueno, que non te poñen no peor, Viri. Contamos con Marcos Pujinger. Pois Marcos Pujinger vai estar no programa 300 de como que non Nagulet. Pois Marcos, moitas grazas, podes ocupar o teu sitio. No, que non marche, espera, porque a verdade que de verdade que estamos aquí ca broma, pero recomendo a xente que entra a ver o que faz tipo que é fantástico e eu unha dúbida que teño sempre, que media de horas, non sei se o tes estipulado por tamaño de cadro, como se o calculas ou non, cada obra é totalmente distinto. Cada obra é unha cousa, é unha obra distinta, porque, a ver, podeche poñer, por exemplo, como exemplo, eu cando traballo por encargo, non? Alguén que me pide un retrato por encargo. Pero pagándolle, Carlos, non como a ti. Claro. Non é o mesmo que teña que pintar a alguén como eu, que é calvo, que alguén como a ese home que ten moito pelo. Ese home Pablo Sanjea, pois da radio, que non o ven. Aí xa vai haber unha diferencia moi grande de horas. Canto foi o máximo de horas que estiveches con a obra? 300 horas. 300 horas. Que foi? Que fixeches? A da calavera co A pelo calavera. lobo. Ese é unha... Tiña moitísimo 300. pelo, entón. 300 horas. Non, a calavera non, pero o pez globo sí. Bueno, acaba de sacar un cadro dunha bolla, ¿no? Con un cangrexo Sí, para unha exposición que que flipas teño o cadro ese, a lámina esa Aproveitando, flipas. xa que el me atraca a mí, eu atraco Home. Sí, o home. programa o día 13 no Espacio Beni, na Galería de Beni Fernández. Que día Hai 13? o Benres da sema que O ven. Benres 13 de setembro, onte, queres dicir. Claro, Sí. Antonte, pero bueno, que estiveches ali, non pasa nada. Pero ainda está a exposición, ainda non. Pero solamente para o día 13? No, está durante todo un mes. Pois entón non esperes, no. Todo un mes, por iso, é para que pasedes durante un mes. Ti non o sabes, pero que non, como que non, o espacio-tempo, o multiverso, transfórmase. Vale. Entón, o que para ti é mañá, isto é moi complicado de explicarlo a xente porque falaríamos de metafísica e non teño tempo. sí. Pero o conto é que dende onte xa estamos a domingo, pero hai un par de días, atacando está a exposición. Un mes enteiro. Un mes enteiro onde para En facer Espacio Beni, na calle Doutor Cadaval, en Vigo. en Vigo. Vale, Sí. e ali que podemos atopar aparte Pois de mira, obras túas? somos 3 pintores, unha escultora e un fotógrafo. Augusto Rodríguez, o de Retratos Augustos, que sale no Faro de Vigo. Sí. Roberto Nogueiras, Cristina Rommel, Miguel Sánchez Lareo e eu. Pois apuntamos todo o mes, xa está en marcha, abriu o pasado venres e tedes todo o mes para visitar esa exposición. Lembra o nome para que a xente como se titula a exposición? No, é unha exposición. Son varios. Non ten títulos, Son varios. somos varios no Espacio Beni. No Espacio Beni. En Doutor Cadaval 27. Doutor Cadaval 27, dende o pasado venres, durante todo este mes, se pasades por Vigo e queredes ver arte chulo, máis cousas, se podedes pasar. Marcos, grazas por Grazas a vos. aceptar, que menos que facer promoción. Un aplauso para Marcos Pujinger. Bravo! Que vai tomar a caña tamén, a cousa é pintar, pero a caña tamén hai que tomar. E o Michael Jordan. O Michael Jordan do Bolivic, efectivamente. Bueno, hai xente que nos chamou
Oe, pero Pini non tivo sección, non? Porque estábamos agardando para que hoxe xa brille como el merece. Iso todo será despois... Home, mira, é que chegan agora os convidados. Home, mirado o público. Vos credes que son horas? Son 9 minutos de programa que levamos já. Anda, ponga a sintonía que teño que falar con eles, teño que dicirles de todo. Comezo como que non. Veña. ¿Cómo andamios? Como que no, nerds, estamos aquí en La Gulet. La Gulet, la Gulet. Agora sí. La Gulet, la Gulet. Agora sí, notase que está todo o mundo. Bueno, temos moitas cousas por diante e pouco tempo, aínda que non o creades, porque o tempo non como que non, parece que non sei a vos, pero a min non me chega. Imos comezar o programa de hoxe coa volta dunha sección que xa é un clásico. Esta é a túa... Cando empezaches, Dani? Cuarta temporada xa? Bueno, estás en... É a cuarta. Bueno, é a quinta. Empezaches na metade da cuarta, cando marchou Fran a facer Supervivientes a Honduras. El non foi a sobrevivir, el foi ali a traballar de guionista e cousas. Sí. Piñeches para aquí, logo xa quedaches. Estás a quinta, sexta, sétima. Levas... Esta vai ser a túa cuarta completa, cuarta e media. E cuarto é un pico, como cando vas con mercado... Cuarto metade. Cuarto metade, efectivamente. Bueno, pois Dani Lorenzo comezou neste programa con esta sección e continúa porque é unha sección que nunca sabemos de que vai. Exacto. Pero seguro que é cando menos interesante. Amigos e amigas, comeza na 8ª temporada do Como que non, o mundo Paquitov. Dani Lorenzo, moi boas. Moi boas. Como estamos? A xente está preocupadísima porque non houve sección de Pini, pero vai a haber sección de Pini despois de Dani Lorenzo. No, pero a xente estaba máis preocupada porque non había sección de Dani Lorenzo que... Bueno, sí, eso tamén, estaba preocupada. Preocupadísima. E paraba máis xente pola rúa. Sí? Sí. Pero por outras cousas, non? A sección de Dani Lorenzo e tal, digo, pois antes ca de Pini. Antes ca de Pini. En fin, bueno, Dani, contanos de que... Cartas, centos e centos de cartas e postais. Postais, un telegrama. Chegou mesmo, Sí, tres fax. Non, chamaronos o fijo. Logo tamén un burofax, pero iso era por outra cousa, pero xa En fin, Eso non mellor non falalo aquí, xa cho dixo o abogado que mellor que non comentes. sí. hai cousas que é preferible que queden na intimidade do teu fogar, Dani. Hai uns señores arriba esperando, pero Vale, que os da mudanza eran os que estaban buscándote. Bueno, Sí, menos mal que non sí, chegaron. sí. Pois levan aquí dende a semana pasada, En fin. bueno, Bueno, eso estaba xente preocupada. de que nos vas falar hoxe? Oxe, ti lembras cando comezamos esta sección, Carlos, que a sección pois era de cine, era de cine? Sí, ao principio era Cinema Paquitov, correcto. Sí, pero de logo golpe eu empecé a falar de outras cousas. E dixen, é máis doado cambiarlle o título á sección Claro, que meter en vereda a Dani. Efectivamente, para que vou discutir? Claro. Dalle. Pois hoxe imos falar de cine, Oh, vaya, porque hoxe imos falar abrállasme. da que probablemente nun dos clásicos desta sección é a peor persoa de Hollywood. Oh, faced un deses dramáticos. Oh, xa está. Xa está. Moi ben, vale. Estamos a falar probablemente dun dos mellores actores da historia do cinema americano, porque, como ben podedes supoñer e adiviñar, estamos a falar de Steven Seagal. Home, Steven Seagal. Claro. Steven Seagal. Aínda lembro aquel fin de ano, foi aí, creo que na quinta temporada, cando fixera Cinema Paquitov, foi un día no que intercambiamos as seccións, entón... Era como que non swingers. Efectivamente, entón intercambiábamos a sección. Íbamos todos con máscaras. Sí, bueno, cousa tampouco. Stanley Kubrick. Iso non saía pola radio. E fixo Fran un Cinema Paquitov e puxo aquela escena de Steven Seagal do discurso de que peli era. E non sei se era en Tierra Peligrosa. En Tierra Peligrosa, Pero terrible. la 2, la 1... Non, a boa, a uno. A de Steven Claro. Seagal. No, todas son de Steven Seagal. A de pero- Steven Na que Seagal, Michael boa, Caine boa. levaba coleta. Ainda que na que tiña pelo, É aínda. moi bonita a neta esa de Michael Caine co de Steven Seagal. Sí. Escoitáchela, non? Pois, primeiro imos poñernos serios, porque cando eu digo que é unha das peores persoas de Hollywood, A ver, estando aí Harley Weinstein
Non che puxo facilado. Mira por que eu quería comezar serio, porque ni máis ni menos que varias mulleres, entre elas Jenny McCarthy, Portia de Rossi, Juliana Marguiles, acusaron de abuso sexual e violación. Dúas asistentes persoais acusaron de acoso sexual e 4 antigas empreadas da Warner Bros. Steven Seagal estamos falando, non? Steven Seagal. Vale. Steven Seagal. Primeiro, quítome o grave, e agora xa, Xa. Pero non sei se sabedes que dende 2016 Steven Seagal, entre todos os seus méritos, xa é oficialmente cidadano ruso. Sí, porque o actor levaba moito tempo solicitando a nacionalidade, era famoso polos seus sentimientos cálidos hacia Rusia, o cal é un oxímoron. Sí, a verdade é que, de certo modo, sí. Depende de que parte vayas, Sí, pode ser. Fíxose membro do partido pro-Kremlin Una Rusia xusta pola verdade, partidario rotundo da postura rusa sobre... o que hai. É o que hai, sí. Non era por a... Sobre Crimea e Ucrania e eloxia a Vladimir Putin sempre que pode. Dixo literalmente que un dos maiores líderes mundiais vivos e que a él lle gusta pensar nel como un irmán. Cando Vai espido montado a cabalo tamén ou... Cando preguntaron a Vladimir Putin por Steven Seagal, o mellor non pensa nel como un irmán. Dixo ese quen é. As palabras de Putin foron: non diría necesariamente que son un fan, pero definitivamente vin algunhas das súas películas. Nin tan mal. Bueno, polo menos di que non diría necesariamente que son un fan. Deixa a porta aberta. Non descarta. Claro, deixa a porta aberta. Se Putin non te manda a matar, xa é como que amigo, non? Claro. Sí, noutro orden de cosas, sí, dende logo. En fin, tampouco. Dende logo. O amigo Steven Seagal ademais tivo problemas con varios actores, compañeiros de reparto en Hollywood, verdade? Imposible. Hai unha película de 1996 que se chama Decisión Crítica, que no cartel aparecen Kurt Russell, moi grande, Steven Seagal, moi grande. Polo que sexa... Steven Seagal. Seagal. Polo que sexa, o personaxe de Steven Seagal falece aos 15 minutos de película. Literalmente. Isto non era unha decisión tomada no guión. Porque o primeiro día de rodaxe o actor John Leguizamo dixo que Steven Seagal entrou e dixo: eu estou o mando, o que eu digo é a lei, e acorralouno contra unha parede. O protocolo habitual. Decidiron quitar de en medio a Steven Seagal, pero non foi o máis grave, porque Steven Seagal, non sei se sabedes que antes de ser actor foi adestrador en artes marciais, primeiro para xente moi... Non apostaría, verdade? Non. Eu cría que había sido bibliotecario. Hai que ver ahora facendo artes xardineiro, marciais. Pensei eu, para xardineiro. Recomendo vos que vayades a YouTube e poñades vídeos actuais de Steven Seagal facendo artes marciais. Sí. Maravela. Sí. Non podemos narrar exactamente o que está facendo David Amor coas mans pola radio, pero case mellor entrades en Steven Seagal artes marciais. Perdona, que este tema é apasionante. Non quero interrumpir a tua sección, pero é que é un tema apasionante. Steven Seagal foi o adestrador de Sean Connery na película de James Bond Nunca digas nunca xa máis. Pero cantas décadas, cantos lustros ten? 1981, porque a película apócrifa de James Bond de Sean Connery, esa a que volveu fixo cos dereitos de Brócoli, por eso se chamaba Nunca digas nunca xa máis. Comía san. Sí, un brócoli hervido e coliflor. Pero neses adestramentos Steven Seagal partiu a Moneca a Sean Connery. As declaracións de Sean Connery foron: fíxeme un pouco arrogante porque pensaba que sabía o que estaba a facer, porque o principio do aikido é a defensa. Púxenme arrogante, erguín o brazo e Steven Seagal ensinoume que o importante era a defensa, rompéndome a Moneca. Que majo é Steven Que Seagal, lección de vida. Verdade, é como ler o alquimista.
Hai un programa de telerrealidade chamado Steven Seagal Low Man, que é un... Perdón? Steven Seagal Low Man. Lawman, Home da Lei. Home da Lei. Perdón. Home da lei. Home, que vale. él é sheriff. Bueno, por sí, el sí, sheriff. Él di que é sheriff, Él di que pero quere ser sheriff, pero bueno, pola comp- universidade Sí, comprou non unha sei que placa. Moreno, Comprou unha placa el as oposicións pues, quedou de interino. Había un sobriño que tiña un disfraz e dixo, importa se che collo esta placa e tal. sí, sí. Bueno, é moi de placa. Entón, nese programa, él dicía que era sheriff e ia como no programa de cops que seguían os... Bad boys. What you gonna do when they Isto é come casi for you. apropiación cultural. Pero, Sí. o momento estrela dese programa sucedeu cando invadiu a casa dun suposto organizador de pelexas de galos. Seagal entrou cun tanque. Seagal entrou cun tanque pola porta de entrada da casa acompañado de Bueno, foi vehículos... pola porta de entrada, menos mal. Bueno. Nin tan petou, mal. Nin petou. tan mal. Cuidado. Estamos aquí criticando todo ahora. E sabemos que a porta mínimo era de dobre folla, porque para meter un tanque... Acompañado de vehículos armados, un robot bomba... un robot bomba... Mellor que sobre que falta. E un equipo de SWAT armado. Un equipo de SWAT, o mellor día 20 tipos, 20 homes de Harrelson entrando para casa. Seagal atopou 130 galos e parafernalia de loita desas aves. Pero o que non mencionaron no programa é que o equipo de Seagal matou a máis de 100 animais. Dos 130 galos. 100 faleceron durante o asalto. Polo que sexa. Non nos salvedes máis, por favor. Faleceron, pero controlaron de Aikido, probablemente. Iso sí, debaixo dun tanque. Xa. E ademais, para aprenderon máis outra irri- lección, ademais. Para máis ir Unha lección de vida, non, unha lección de morte. o dono da finca contou que os axentes mataron a tiros ao cachorro dos seus fillos. Porque sí, porque son Steven Seagal. Que pode sair mal? Dende logo. Os clásicos pro vida. Claro. Os matrimonios de Steven Seagal tamén son unha cousa que me parece apaixoante. Steven Seagal viviu en Japón durante moito tempo. Entón, el coñeceu ali a Miyako Fujitani, a súa primeira esposa. Casaron en 1974 e cando el abandou Xapón de cara a facer a carrera en Estados Unidos, despediuse no aeroporto da súa muller Miyako, que eu creo que xa cheiraba algo, Miyako. Miyako xa... Miñaco dixo, uf. Díxolle literalmente nunca te traizoarei. Acto seguido, Steven Seagal casou con Adriane la Rusa. La rusa é rusofilia pura. O seu. Adrián la rusa é apelido en maio de 1984. Miyako non se enterou ata que se divorciou en 1987. 3 anos despois. É que daquele non era como ahora que é internet, claro. Entre que mandaba, escribías Apostar, a carta, apostar, mandabas, claro. selo, claro, que cuidado, Posteriormente, Seagal enganou a la rusa con Kelly LeBrock, con que casou e tivo 3 fillos. Se divorciaron en 1996 despois de que ela descubriese que Seagal tiña unha aventura coa a babysitter Qué raro, ¿no? Arisa Wolf. Seagal e Wolf non casaron, tiveron unha filla chamada Savannah e posteriormente Seagal engañaría a Wolf con Elle Batshu en 2001. Isto do que se sabe. Lo que se sabe de Steven Seagal, pero hai empregadas de Warner Bros. Que tamén saben. Bueno, un cousas. tipo con código, non? Sempre utiliza a mesma estrategia. Dende Sí, logo, ¿no? dende logo. É moi vídeo de querer ir para Rusia para escapar da lei. Coño, algo así, porque- Probablemente. Esta historia gustame moito, David. Estou ardo. Nun xuicio por extorsión pola súa relación coa mafia en 2003. Pua, é que esta promete. Encántame Persona. porque é de película de suizos, totalmente. Porque a estrategia do equipo de defensa de Steven Seagal foi describilo como un mentiroso patolóxico. Bueno, ao mellor non estaban tan desencamiñados, Dixeron que era a falsa afirmación de Seagal de que el traballou coa Axencia Central de Intelixencia mentras vivía en Xapón.
As declaracións de Seagal literalmente foron: podería dicir que me convertín en asesor de varios axentes da CIA no campo e a través dos meus amigos da CIA coñecín moitas persoas poderosas e fixen traballos e favores especiais, como axudar persoalmente ao Shah de Irán a fuxir do país despois da revolución de 1979, Sí. como realizar un traballo de seguridade para o obispo Desmond Tutu. Desmond Tutu. Desmond Tutu. Perdón, é que teño unha idade. Seagal di que está moi feliz de que ninguén lle crea, porque eso significa que el fixo ben o seu traballo. Bravo! É deses que che di... Eu sei como te botaron da Radio Galega, non? Que sigo traballando. Sí. Ese mismo tipo de xente, non? Pero que estou traballando. Xa o sei todo. Vale, pois nada. Gary Goldman, no confundir con Gary Oldman. Gary Goldman é a versión de Portugal, de Hacendado, os tenis naque de Gary Oldman. É o Gary Oldman que mercas nun mercadillo. Presumía, era un guionista co que traballou Steven Seagal, e dicía, antes de matalo. Steven Seagal sempre lle contaba que el fora Navy SEAL. Cuidado. Pero Gary Goldman Marine de Navy SEAL. Sí. Seirábase que algo, o mellor, faltaban pezas nese poder. O mellor era delfín blanco de Navy. Xa se enterou do suizo que a defensa o de mentiroso patolóxico Goldman dixo que deixou de creer en Steven Seagal cando o actor se asustou despois de atoparse en augas bravas mentres estaba nunha Zodiac. Goldman tamén afirmou que Seagal non sabía ler un mapa nin empregar unha brúxula. Bueno, pero que o mellor ese día non foi a clase de Navy Seals. Pode ser, ou en Delfín Branco. Claro. E que esa era optativa. Claro, pode ser. Ostras, claro que me estou acordando, hai que revisitar o testimonios de Steven Seagal. Sí, magnífico. Testimonio. Magnífico. Que desto de la hora chanante. Non se pode falar do Sí, pode falar de que quedo que é moi bonito porque levo 8 anos aquí non me botaron ainda. O arte de que dille, no, pero así non me estás atacando bien, sabes, para que pode defender É como os vídeos estes de se vostede está loitando e ataca por aquí, outro dalle co coitelo por outro lado. Non, así non podes atacarme. Steven Seagal tamén afirma que axudou a limpar as rúas de Tokio do crime organizado mentras vivía en Xapón. Pensei que fora cando marchara él. Cun escobón. E quedou aquilo tranquilo. A finais dos anos 70. Viñeron todos comigo. Seagal di que loitou cos Yakuza, o sindicato xaponés do crime organizado, así como cunha serie de criminais. Sí, son uns criminais que van directamente con burbullas, en agua con burbullas, o jacuzzi. Sí, exacto. Saltei directamente sobre eles. Eu non tiña medo. Pero a súa primeira esposa, a nosa querida Fujitani, negou as afirmacións do ex e insistiu nunha entrevista con Spy. É mentira. Unha vez expulsou a algúns borrachos do dojo, pero nunca estivo involucrado cos Yakuza. A ver se é verdade que foi un jacuzzi un día, dixo jacuzzi, ya que vamos a contalo a ver que pasa. Sabe de vos que non eran yakuza, claro. Todo moi entendido, eran yakuza borrachos. Steven Seagal tamén tivo serios problemas coas... Steven Seagal tivo unha vida interesantísima, Interesantísima. Logo non sei se será verdade ou non. Igual non a tuvo, claro. Tamén é. Se non fora por ser un pouco Imprime a mala lenda. persona. Tivo serios problemas coas xornalistas. E cando digo coas xornalistas... Sí, entendemos. Entendemos perfectamente. En 2017, o Daily Mail obtivo o audio dunha entrevista promocional de A Voz de Lo, película de 1998, entre o actor e un xornalista. Declaracións textuais. As poucas veces que o pasei mal nas entrevistas foi con mulleres. Deberían facer pornografía ou outra cousa en lugar de xornalismo. Que ben, Declaracións abertas de Steven Seagal. Non só era unha merda de actor, senón tamén unha merda de persoa. Joder, pero é que o título da peor persoa de Hollywood está disputado, ou se é no, para ver o bar. Non é fácil, ten razón, bueno, moi acertada. Vas facer unha enquisa, vas poñer candidatos, digo, para que votemos ou algo, porque podo facer unha pequena sección de xente mala en Hollywood. Xente mala en Hollywood gústame moito, xente mala, dar aí unhas pinceladas e despois votamos, quen é o peor? Todos. Pois pode estar ben.
Ben, dous apuntes nada máis. Seagal foi recoñecido como unha reencarnación do lama Theor Chundrak-Dorg De barro. do século XVII. Sí, de Lama de Lameira. Claro, sí. claro, de Manolo Lama. De Manolo Lama, sí. En 1997, o líder tibetano Penor Rinpoche homenaxeou ao actor nunha cerimonia nun mosteiro indio. Segundo The Guardian, na xerarquía budista, Lama Seagal está só un chanzo por debaixo do propio Dalai Lama. Puf, flipa. Pero- Pero... unha canción Mecano. Sí, sí. Pero aquilo ocurriu dunha forma un pouco turbia. Con en tono, realidade. Seagal declarou: "Estiven nun mosteiro de Kioto e coñecín a uns monxes do Tíbet. Como se pillas o C3, sabes? Uns monxes do Tíbet que foron torturados por chineses. Pero que sorte tiveron os monxes do Tíbet, Home. que foron torturados por chineses. E non por Steven Seagal. Exacto. Ou por ruso. Porque como eu era o único que estudaba herboloxía, manipulación ósea e acupuntura, trateinos e houbo unha conexión inmediata. As malas linguas o que din é que o recoñecemento da reencarnación de Seagal pode deberse a que doou moito diñeiro a unha das escolas de Rinpoche. No. Non creo que fora por eso. Extraño. Pobre Stevie. Qué malas Extraño. linguas. Qué mal pensados. E por último, para despedirnos, que mellor que empregar as propias palabras de Steven Seagal. Que mellor, sí? Ti crees? Non, adiante. A ironía na radio non se, é verdade. Non, Non, tens que poñer na radio, tens que poñer emoticonos, senón non se entende. Non, pero fago o xesto das comiñas. Ai, moi ben, entón sí, entón Enténdese todo. perfectamente. Bueno, na radio, a tope. O actor sempre intentou desvincularse do seu lado superficial cando afirmou, según The Herald, abrimos comiñas, espero que algún día poida ser coñecido como un gran escritor e actor en lugar de como un sex symbol. Nada que engadir. Dani Lorenzo, Mundo Paquitov. Ai. Pasan xa máis de xa choaron as 1:30. Estamos agora mesmo son as en directo ás 12:36 minutos da noite deste domingo. A ver, quero dormir. 15 de setembro. No, ti non podes, porque porque agora mesmo chega unha sección que leva dedicando tempo da súa carreira Pini dende hai 7 anos. Nesta 8ª temporada ten tamén que haber unha sección de Pini que é a das efemérides aleatorias. Ajá. Como nos últimos anos estábamos no podcast, non sabíamos que día era exactamente. Bueno, pasou ya Marcos, que o que pasa que no como que non, que entras aquí no multiverso, é como un burato, como é un verme, non? Un burato de verme, ou como se chama? Sí, bueno, sí, unha cousa sí, desas. Total, que imos buscar unha data Un con burato os de verme. sí, non un burato de verme, A ver, se é un espello. Bueno, igual, que total, que vou buscar con o noso xerador de números aleatorios unha data, voulle dicir aquí ao noso convidado de hoxe, que é David Amor, que lle dea o xerar. Aquí está. A ver onde Xerar. está. Generador, que se non o pose en castelán, aquí. Aí está. Imos buscar primeiro o día. O generador Steel. Mira, aí está. Imos darlle. A ver, no, do día do 31, estaba ben. Non, que estás facendo, David? Non, o día, primeiro día do mes. Dalle aí a xerar. Pero por que posti Está ao lado do botón de rec. O 31, para ver que día sae. Vale. Claro, o 21. Os dous parrulos. efectivamente, moi ben. Imos co mes 21 do dalle aí Será do 11. 21 de novembro, mira, pois preto dos 300 programas. Pois imos ver que aconteceu un 21 de novembro, que aconteceron. De que ano? Pois non sabemos moitas cousas, veremos a ver que aconteceu. O 21 de novembro hai que dicir, para empezar, que no calendario gregoriano é o 325º día do ano, vale? Que é un dato que seguro que Xa me vos quedo interesa máis moito. tranquilo. Claro. En os bisiestos, Nos bisiestos é o 326º. Mira, ves, quedan 40 días para finalizar o ano. E pasaron moitísimas cousas.
por exemplo. O 21 de novembro de 235, en Roma, A que hora? non sabemos, os historiadores non se poñen de acordo, Antero é elixido papa en reemplazo do recentemente falecido Pontiano. Durante as persecucións do emperador Maximino Tracio será martirizado. Esta é a efeméride, xa temos unha efeméride, temos unha data e temos o mellor analista, por non dicir o único, da historia da radiodifusión mundial. Alejandro Martínez Pini. ¡Más igual, tío! ¡Referente! Amigo dos seus amigos. Sobrinho dos seus tíos. Lémbrote que o 21 de novembro de 235 en Roma, Antero é elixido papa en reemplazo do recentemente falecido Pontiano. Durante as persecucións do emperador Maximino Tracio será martirizado. Queres engadir algo? Sí, claro. Por favor, súbete que te escoitemos ben, Pini, por favor. Sí, no, digo o micrófono. Ti podes estar sentado. Antero, o que pasa que despois, claro, Antero era antes. Despois foi postero. ¡A sección de Pini, amigos! ¡Esta! ¡Análisis! ¡Única! Grazas. Sí, este é o nivel. O que pasa é que xa o sabíades antes. Moi, grazas, Pini. Canta sabedoría. Imos con outra sección. É o momento de retomar o noso recuncho das cousas paranormais. A temporada pasada comezou e hoxe o que trae... Bueno, eu escoitei un fragmento que me dixo tes que poñer isto hoxe cando pida no programa, que é inquietante, Carmen. Con todos vos abrimos as portas desta sección para psicolóxica, paranormal, dalle Pini, para rayos. Para ventos. Estás entrando na dimensión Sangia. Pablo Sangia, como andas? Benvido á oitava temporada. Vou tirando. Bueno, de que nos vas falar hoxe? Porque teño entendido que é algo destas cosas de medo. Pois visto que no último programa da anterior temporada, pois como que dime conta que non se pode probar isto, entón decidíme ir a algo máis terra, non máis probable. Non se pode probar isto? O que se fala nesta sección, tiña as miñas dúbidas de que dixeronme que non existían as fantasmas, que non. Ai, iso que falaches a última vez aquí na Gulet foi como un tal, entón Echa todo aquí. Que asco me estou collendo. No, Galagulet non, eh. Me aposta pana. Tres veces máis e xa non pago sección. A mí dame igual, porque o programa vai rematar igual A unha. xa queda igual. Bueno, pois imos falar de emisoras de radio fantasmas. Emisoras de radio fantasmas. Como é o concepto? Quero dicir que O concepto pois é unha emisora de radio fantasma. sí, bueno, se podes desenvolver un pouquiño, o mellor agradecémolo. É que hai emisoras que levan emitindo anos no mundo, ou no mundo das ondas hercianas. Sí. Teñen emisións moi extrañas. Emiten seguido desde fai moitos anos. Hai moitas teorías sobre esas emisoras. Radio María. Non saben, por exemplo. Non porque Radio María, peor que Radio María, porque Radio María saben que sae dun local, supoño, ou de María, ou eu que sei. Pero esta todavía por encima non saben desde onde emiten, poden supoñer de onde emiten, elevan anos. A ver, como é o concepto? Que eu vou sintonizar o dial. O concepto que te podes a buscar no dial e podes encontrarte, mira, hai varias emisoras. Mira, está la Rapsodia sueca, non? É unha transmisión originaria de Polonia. Parece un local como la Ostra Azul. É unha transmisión originaria de Polonia que empeza na década dos 70. Comenzaba cun son simple, pero algo sinestro. Se trata da Rapsodia sueca número 1. Esta emite todo o rato iso. É como cando fixeron os de Goma Espuma a procesión do... Como Kiss FM. Un nome de grupo indie. Segunda emisora, O Cazador Furtivo de Lincolnshire.
Esta é outra transmisión crítica que empeza transmitendo música infantil repetida continuamente e chega a parecer como moi siniestro estar escoitando todo o rato unha canción infantil en bucle. Vale, moi ben. Estoy como los cantajuegos. Despois... E ti imagínate unha radio escoitando todo o tempo los cantajuegos. Iso sería terrible. Terrible. Toto de África igual. África de Toto. YHF. Outra sinal que aparece unha voz de muller todo o rato repetindo Yankee Hotel Foxtrot. Yankee Hotel Foxtrot. Ya que claro, que son as palabras que se asignan o Y, o H o F en Morse. E isto que se cree que alguén aí vamos, como aí as vamos. focas. Pero agora imos Vale. coa máis importante, a máis coñecida, que é a UVB76. UVB66. Que esa xían vir a Castrelos e ao final cancelaron o eu quería probar que era certo porque No, eran outros. eu quería probar que era certo porque esta emisora sae na frecuencia 4625 de kilohercios da AM. Entón, Pero en España. en donde queiras. Entón, eu dixen, hostia, iso hai que probalo. Sí. Entón, non teño Tuveches transmisor que ir a unha radio. non teño transmisor na casa, entón vamos a supoñer que o que ponga en Wikipedia é certo. Pero como que non tes transmisión na radio O sea, non casa? teño nada non teño nada de Se traballas na radio. Porque esta cousa, desas cousas non tes. Ben, bueno, a emisora chamase coñecida por Buzzer ou o Zumbador. O zumbador, O base. zumbador. Eu vin esa película. O que emite outra cousa, Dani. o que emite constante é un monótono zumbido repetido nun promedio de 25 pulsos por minuto durante 23 horas e 10 minutos ao día. Eu supoño que os outros 50 minutos son os do bocata ou A carta de asuste. hai que descansar. Debe ser, non? Hai que descansar. Xeralmente un minuto antes de cada hora as pulsacións eran sustituídas por un tono continuo, pero isto na actualidade o zumbido xa é continuo. Si, se todo o tempo Vamos a escoitar. Cambiaron a programación. A emisora soa así. A ver, imos a escoitar. Va a ser Sube, Piqui, sube. Hai néboa. Николай, Женя, Татьяна, Иван. Николай, Женя, Татьяна, Иван. 82 890. A que nunca habías escoitado unha emisora que Espera, que non te escoitamos, dale, baixa. Espera. Dalle, que senón non te escoitábamos, que estaba falando Nunca habías escoitado unha emisora que puxese música de Paquirrín, No, a Sin ver. boballo. Bueno, xa, Pero máis que- ou menos que- xa vamos vendo. Agora vamos. Que idioma é este? Esta emisión salió por primeira vez desde Povarovo, que é un pobo que hai a 25 km de Moscú, e créese que agora sae de 2 puntos de outra cidade que se chama Pskov, máis ou menos. Sí, moi bo o teu ruso, como o de Steven Seagal. Sí, como do Steven Seagal, máis ou menos. E as teorías din que as emisións empezaron no ano... he probado que empezaron no ano 82 seguido, leva funcionando 40 anos. Sería Naranjito, cando Leva perdeu o interrumpida. chollo, foi pa lá. Incluso, en unha ocasión, porque despois entereime que hai xente que escoita continuamente estas emisoras para ver que pasa. Que eu digo... Bueno, mellor non o digo. Sí, mellor non o digo. Bueno, pues un grupo destas persoas estudiosas Sí. quedaron unha vez ali en Povarolo e foron a donde saía máis ou menos o donde estaba Onde a sinal. Eles crían que tiñan o sinal localizado e Tal foron cual. ali. Pois había unha base militar que parecía que fora abandonada repentinamente porque estaba había moitas cousas colocadas, moitas cousas tal. Entonces aí empezaron as teorías de por qué estas emisoras por qué todo isto, non? Dentro de todas estas emisións que fan de tal, a veces hai transmisións inusuais. Porque a outra é normal, claro. Esta será normal. Por exemplo, en novembro de 2001, hai unha conversación en ruso de dúas persoas, un home e unha muller que despois saíron recitando sempre os números de 1 ao 10. En setembro de 2010, Unha espera conversa, que ven unha boa, conversa rara. En setembro de 2010, pois unha serie de números e letras cifradas e tal. En marzo de 2020, un galo cantando durante 16 segundos. Mima, sería un dos que sobreviviu a Steven Seagal. Sí. En abril de 2021, máis números e letras. Cuidado con esta. En novembro de 2021, programa. Never Gonna Give You Up de Rick Astley. Home, aí.
Merecía a pena agardar. E ahora sí. Pero en suyo de 2022 volvemos con Rick Astley forte, aparte o himno de Estados Unidos e a canción de Eurovisión eslovena do 2022. Cuidado. Molaba a xente que escoitara camión e dicen, se están volviendo comerciales. E despois en novembro eu estou pensando no tipo que fixo a reportaxe. Para que peor, que leva para que peor. Escoitando todo. Pois mira, agora puxeron a Rick Astley, dicen. En novembro de 2022 himno de URSS. Ben, sí. Explicacións de por que estas radios. Por que estas radios, sí. Maravilla. Porque isto agora chega xa ao... Sí, ao final. Ponlle xito de explicación, que seguro que tes por aí. Explicación por que estas radios. A primeira explicación posible é que un proxecto sobre estudo da ionosfera, eu non busqueo que a ionosfera, dame igual o que a ionosfera, pero parece ser que esta teoría non explicaría as mensaxes en códigos que hai. Ben? Claro, Polo tanto, esta non é. A segunda, esta gústame moito, di que é unha broma para chamar a atención. Que cachondo ruso que leva 40 anos. A min son como broma, ben. Como broma, ben. A ver se a pilla alguén para que o ruso pare, a ver se a pilla alguén para que o ruso pare. Ten que ser esa. Outra é que é un exercicio de control mental. Aquí eu o fallo que vin que control mental por banda media. Bueno, non sei se escoitará moita xente, non? O mellor dá mellor calidade para o control mental, a pero media, como consegues que a xente o escoite? Bueno, aquí estamos nós falando deso, cuidado. Cuidado. Levolles 40 anos, pero... Despois están a parte de espionaxe, que é instruccións para espías a través de libretas de códigos, Guerra Fría. Hai unha que boa destas, que di que o zumbido dura e que está programado por Rusia, que o día que certas ciudades rusas sean atacadas, vai parar o zumbido e desatarase o ataque masivo de Rusia contra o resto do mundo. De cabezas nucleares, ¿no? Momo. Esa teoría tamén está fora porque xa parou 16 segundos en dúas ocasións. Entón nada, iso é mentira. Ben, e agora empezan as de verdade, as que me gustan a min, non? As que me gustan a min. Porque Hai dous. ata o de agora Estas son son teorías do rastro. Agora vamos coas de verdades. A primeira é falar con extraterrestres. É unha boa teoría. Aquí pregúntome por que lles ensinamos os extraterrestres os números e non lles ensinamos a vocabulario. E xa podemos falar ben en vez de hacer un 4727. Porque a lo mejor falan o mellor falan en binario, todos. Claro. Pero por que saben en que falan os non sei. extraterrestres? A ver, non vou responder igual é isto. o da ionosfera tamén pode ser iso. Eso non o sei, como non sei o que. E despois, como sempre chega algún tonto, listo, o listo, que di que a explicación máis razonable é que alguén quere esa frecuencia e a ten ocupada con estos zumbidos para que ninguén ya quite. Isto sabe moito, Paco. Eu de todas que te quero dicir que eu quedome coa dos extraterrestres, goistame moito. Sí, bueno, eu vexo flecos aí soltos. Pero se a ti che serve... Hoxe teño que buscar unha radio para sintonizar un transmisor para ver se consigo. Mira, unha cosa que se chama coche. 4.600... O teño no taller, esa che contarei. Sí, o mellor non lle fales de coche. Non vamos a tocar o tema do coche, que se me pon me quento, Bueno, o coche para Pablo como... Bueno, recordade todos 4.625 kHz de frecuencia M e podemos escoitar as emisoras fantasmas que leva emitindo 40 anos e que nunca para. Bueno, esos 50 minutos para comer o día. Bueno, eu quero que me apuntes, por favor, o dial, porque vou buscalo. Bueno, busco en internet, outro máis, ves? Bueno, home, se teño un colaborador que me fai unha sección disto, vou buscalo en internet. Un aplauso para Pablo Sánchez, banda. Bravo. Lembro que estreamos unha sección con Pepe Capelán. Estamos xa chegando ao final do programa. En breve temos o gran Samuel Leví, en breve, en 2 minutos. Pero xa prometimos que Pepe vai estar todas as semanas con nos. Aproveito ademais para dicir que o vindeiro venres acabamos de ter unha representación Antonte en onde foi? En Boiro. Temos dentro de 2 semanas en C e a vindeira semana, o vindeiro venres, a venres 20, creo que ás 9 da noite, se non me trabuco, vai estar David Amor con Josito Porto, dirixidos por Tito Asorei, presentando Go Home, que
a obra de teatro que está xirando. Podedes atopar toda a información en gohome.gal. Moi ben, vale? que ben o sabes. Que quede dito e que estea a cousa ben promocionada. Pero, ademais, temos unha pregunta pendente neste CCCP que acabamos de estrear a temporada pasada. Moi ruso está quedando o programa. Claro, o mellor é por iso, dalle, claro, agora entendo todo, claro. CCCP, claro. Bueno, a ver que pregunta. Que ben pensado. Hola, que tal? Como que noners? Aquí estou, Pepe Capelán, no meu consultorio con Capelán Pregunta. E teño unha pregunta que para min é de interés público para lanzarlle a David Amor. David, ti eres un gran apaixonado da bicicleta, todo o mundo sabe porque compartes moitas das túas fazañas sobre as dúas rodas nas túas redes sociais, pero eu creo que toda Galicia precisa de saber cando lle quitou David Amor os ruedines á súa primeira bicicleta. Grazas. Gracias, Pepe. Bueno, un aplauso para Pepe. Claro. CCCP, agora entendo todo. Ben, Só lle levou 2 semanas. 2 semanas, non nin tan mal, para ser eu. Cando lle quitaches os ruedíns a bici? Lembras? Non cheguei a ter porque que asco. Aprendí empecé a andar en bici casi antes que camiñar, con 3 anos. Sí? Sí, tiña unha BH amarilla. Tardou en camiñar. Sí. Dixen casi. No, que aquí das a man e collente a perna. No, pois se me colla a man xa, que quede, xa non preciso nada máis. No, pois aprendí moi pronto, e eso, 3 aniños, e xa non houbo tempo de ruedín. Sorte que tiveche, sorte. Eu lembro cando mos quitaronme un primeiro en Chapela, era un ali en Área Longa. Que era peor, porque apoyaba e tiraba. Sí, que era unha tontería. A verdade é que era un desequilibrio maior. E cando xa aprendías a andar en bici desequilibrado, quitaban xa outro rodín e tiñas que volver a aprender a equilibrarte. Bueno, en fin. Bueno, foi un placer, David, de verdade, sabes que eu quero te moitísimo, que teño moito aprezo por ti e que é unha sorte que esteas aquí no Como que non. Por certo, veremos se non nos vemos ao final de temporada con estes 47 puntos que conseguiches a semana pasada. Que dao, e nada, eu daba as grazas, de verdade, parabéns por estas 8 tempadas e que con este nivel seguiredes moitas máis. Bueno, que sí, Carlos, que xa falamos moi ben, que o faz moi ben. Cousas peores na radio. Sí, hai cousas peores. Bueno, un aplauso grande para David Amor e imos recibir a Samuel Levín, co que nos imos no día de hoxe. Lembramos que Samuel está con nos tamén a vindeira semana, que vai estar de convidado o grandísimo Alberto Cuña, que levou a finais de temporada pasada o Como que non o mellor non convidado, porque me esquecín de chamalo despois de avisalo 3 veces. Entón teño que solventar esta problemática esta temporada e por iso imos facelo. Mira, acaba de conectarse, porque non tiñamos en mute. Acaba de conectarse Samuel Leví, porque estamos en absoluto directo. We are live para os de francés. Un aplauso forte para Samuel Leví, que xa estaba aí preparado. Gracias. Samuel, filias y fobias, que te busquen nas redes sociais, como dicíamos a semana pasada. A vindeira semana estás con nós, pero hoxe que nos vas a interpretar? Se llama La Eterna Promesa. La Eterna Promesa. Bueno, eu creo que xa pouco a pouco... non estabas falando de min, vale? Non, é que como falamos antes disto, bueno, pois moitísimas grazas. Antes de nada hai que darlle as grazas a todo o equipo, como que non, Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Pablo Sangiao, Dani Lorenzo, Fran Martínez, que volve a vindeira semana, de Pepe Capelán, e aplauso grande da noite, de verdade, moitas grazas para David Amor. E con isto é un biscoito. Marchamos porque sabedes que este programa remata xa veñen os informativos e temos que marchar, non sen antes disfrutar desta eterna promesa de Samuel Leví. Desde aquí, desde la Goulet. La Goulet, la Goulet, la Goulet.
acertó en el blanco, un golpe de efecto a traición lo ha tumbado, cayó con todo el equipo. En el primer asalto no logró distinguir que fue real y que ha soñado restos de un naufragio. Él no sabe y no contesta, cómplice de asesinato, sin táctica ni estrategia. Mordió el polvo, una de cal y dos de arena. Si buscas no encuentras, a ver si te enteras. Ya no tienes edad para jugar con muñecas. Siempre tardan en llegar las morochas de emergencia. Oh, ya lo ves, no hay dos sin tres, le pillaron por sorpresa. Y ahora a ver cómo se libra ahora de esta. 1, 2, 6, contaron hasta 10, pero no ruge la bestia. Siempre tardan en llegar, siempre tardan en llegar, siempre tardan en llegar las morochas de emergencia. Sed de sangre, olor a perdedor, a su alrededor las llenas. Carne de cañón, dedo acusador. Preguntas sin respuesta, corre ve y dile. Chascarrillos, leyendas, dime si direte. Radio patio, prende mecha. Llegó la calma tras la tormenta. Tu memoria es frágil para lo que te interesa. Siempre tardan en llegar las morochas de emergencia. Ya lo ves, no hay dos sin tres, me pillaron por sorpresa. Y ahora a ver cómo se libra ahora de esta. 1, 2, 6, contaron hasta 10, pero aún no ruge la bestia. Siempre tardan en llegar, siempre tardan en llegar, siempre tardan en llegar las morochas de emergencia.